Muy buenos días a todos, muchas gracias do grupo sobre a conformación do grupo de tratar estes temas, tamén outras cuestións. Galicia que está a facer ese esforzo, que é un esforzo bo para os galegos, bo para a comunidade autónoma e bo para o conxunto do país, dado que si todas as administracións se tivesen comportado como Galicia, pois eses riscos que se viviron non se terían producido. Pois está a dar un paso máis, que é aprobar unha lei de estabilidade orzamentaria, polo cal non só se axusta ao ciclo orzamentario en momentos de caída dos ingresos, sino que se poñen algunhas obrigas cando estamos na época de crecemento dos ingresos, concretamente a que, si se crece por riba do 2,5 do PIB nominal, os recursos terán que ser destinados fundamentalmente a reducir déficit e amortizar débeda pública. O cal garante que, cando volva a vir unha crise, que nos confiamos sempre que non se produza, pero que moitas veces vemos que é inevitable por distintas circunstancias, a comunidade autónoma poda seguir prestando os seus servicios públicos básicos esenciais, educación, sanidade, benestar, etc. etc. Eu creo que, polo tanto, o efecto é neutro. Como vostede sabe, nos entendemos que a saída da crise pasa por dar confianza aos cidadáns españóis, por dar propostas positivas e non por ter ao país gobernado por unha persona que xa ten data de caducidade fixa, que apenas uns meses. Esa é a nosa opinión, é dicir que, en principio, non hai moita diferencia entre votar ao señor Zapatero ou votar ao Partido Socialista que sostén, que sostivo e que apoia todo o que o señor Zapatero ten feito nos últimos anos. Eu creo que en Galicia o que se está a facer é unha política económica seria, centrada no uso racional e no uso eficiente dos recursos públicos, dentro do que é un compromiso de reducción do déficit que é inexcusable para todas as administracións públicas españolas e que, polo tanto, con independencia dun dato conxuntural que non é neste contexto o peor dos datos que podíamos coñecer nun mes que, ademais, se proclive a isto, este ano coa coincidencia da Semana Santa no mes que ven, no mes de abril, non no mes de marzo, todo iso fainos ser moi moderadamente optimistas, no sentido de que sabemos que o camiño é xerar crecemento económico, que hai que seguir sentando as bases dunha economía financieramente sostible, que os recursos son escasos, que hai que priorizar e que só cando sexamos capaces de crecer a tasas superiores ao 2%, etc., de aí para arriba, poderemos volver a crear emprego. E que todo iso, ademais, ten lugar nun contexto moi determinado.